Desde a Secretaría das Mulleres da CIGA valoramos moi positivamente a retirada da reforma da Lei do Aborto e, ademais, a consabida dimisión do ministro Gallardón, non só como ministro de Xustiza, senón tamén como deputado do Congreso dos Deputados. Non? Entendemos que esta dimisión e que este aprazamento da reforma da lei é unha vitoria só atribuíbel ás mulleres, a todas aquelas que, tanto individual como colectivamente, pulamos durante este tempo pola retirada dunha reforma ultraconservadora e que ataca frontalmente os nosos dereitos máis elementais, non? Que é o dereito a decidir sobre os nosos corpos e sobre as nosas maternidades. Vamos marchar cantando pro mundo a nosa irreverencia. Ainda valorando a renuncia e dimisión de Gallardón, un éxito que só pode ser atribuíbel á nosa loita e, por tanto, non é tanto unha dimisión, senón que fomos quen nos de votalo, de apartalo da súa carreira política. Entendemos que non é un feito illado, nin é un erro atribuíbel a unha sola persoa. O Partido Popular foi quen aprobou e quen presentou no seu momento o proxecto da reforma e quen está a ameazar agora con o aprazamento desta lei, non coa súa retirada, non coa súa eliminación, nen sequera teñen comunicado formalmente que van a retirar o recurso no Tribunal Constitucional do anterior da lei vixente, da actual lei de prazos, que permite a interrupción voluntaria do embarazo, e ademais é o mesmo goberno que no seu momento aprobou na Xunta de Galiza unha lei tamén ultraconservadora como a lei de familia e que dotou de responsabilidades a organizacións antiabortistas como a Red Madre. Para navegar e saber elexer quen respeite a quen aquí está. Ameazan con retirar a posibilidade de decidir, non, de dotar de decisión as mulleres máis novas entre 16 e 18 anos, obrigándoas a que gocen e asinen do consentimento paterno para poder interromper o seu embarazo. Por tanto, a loita segue vixente, a loita segue viva, e nós necesitamos seguir nas rúas, seguir exixindo que eliminen dunha vez, que retiren dunha vez calquer tipo de proxecto normativo que ataque os nosos dereitos e, ademais, exixir un aborto libre, un aborto gratuito, un aborto na Seguridade Social con toda a protección, non? Que isto debe conllevar. Mamelam, capirelam.